Esta mañá, ao redor das 10:30, producíase un accidente de consideración na autovía do Barbanza, á altura da primeira saída da Pobra do Caramiñal, en dirección a Ribeira. No sinistro viuse involucrado un camión cargado de material de construcción, que acabou emborcando no medio da vía. Todo apunta a un reventón nunha das rodas traseiras como causa máis probable do accidente. O condutor e único ocupante do vehículo resultou ferido de consideración, ao quedar atrapado no seu interior. Foi necesaria a intervención dos bombeiros do Parque Comarcal de Boiro e tamén de Ribeira para poder liberalo. O 112 mobilizou a unha gran cantidade de medios de emerxencias, entre eles o helicóptero, aínda que finalmente non foi necesaria a súa intervención, e o ferido foi evacuado ao Hospital da Barbanza nunha ambulancia medicalizada. A autovía no tramo Boiro a Pobra en dirección a Ribeira permaneceu totalmente cortada durante máis de media hora. Unha vez escarcerado o condutor do camión, habilitouse un dos dous viais para proceder á retirada do vehículo e á limpeza do firme. Ata o lugar do accidente desprazáronse tamén varias dotacións da Garda Civil e Tráfico, así como tamén Policía Local e Protección Civil da Pobra e persoal de mantemento da propia autovía.